Moi bo día a todas e a todos. Benvidos á Radio Fábrica de Poetas. Un poema bonito todo comeza cun sorriso. O programa de hoxe dedicámoslo a Rosalía. Hola. Un momento. Temos ao técnico de son despistado. Non é esa Rosalía. Adiós ríos, adiós pontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Amancio Prada no seu álbum de 1975, Rosalía de Castro. Agora sí. Este poema fala da dor da emigración e o amor á terra, un poema que percorreu o mundo enteiro. Música e poesía, dá gusto traballar neste equipo de radio. Nerea, vexo que tes ganas de citar tamén. Tecín soia á miña tea, sembrei soia ao meu naval, soia vou por leña ao monte, soa vexo arder o lar. Déixovos este fragmento que pertence ao libro 5 de Follas Novas. Grazas, Nerea. Parece a min que hoxe non estamos solos. Certo, José, hoxe temos convidadas e convidados que quixeron unirse ao programa recitando desde as súas casas. Estupendo, escoitamos a Luca, ten 8 anos, futbolista do Fútbol Club de Guitiriz en Sala Campo. Castellanos de Castilla, tendes corazón de aceiro, alma como as penas dura e sen entrañas o peito. En tros de palla sentados, sen fundamentos soberbos, pensás que os nosos filliños para servirvos naceron. Moitas grazas polo teu recitado, Luca. Pero tenemos máis amigas esperando para recitar. Certo, escoitamos agora a María, nai da nosa compañeira Lara e enxeñeira agrícola. Roxiña cal sol dourado, garrida cal fresca rosa, iba polo monte hermosa co branco pé descalzado. Copo de neve pousado, deslumbrando á luz do día, tan branco pé parecía. As longas trenzas caídas, con quen os ventos xogaban, ondiñas de ouro formaban na branca espalda tendidas. Apertadas e bruñidas, que espigas eran coidara o que de lonxe as mirara. Grazas, María, pola túa aportación a este programa rosaliano. Escoitamos o recitado de Yaiza, gran pandereteira que ten 9 anos e vai ao cole de Parga. Ela recita o poema Rosalía Pequeniña. Rosalía pequeniña soñaba con ser pirata. A pequena Rosalía escribía na nosa fala. A meniña silandeira, a da fala ben mainiña, pequeniña pequeneira, unha meniña gaiteira. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fada, ao pé da verde silveira, chamando pola alborada. A rebelde e rebuldeira non é musa nin postal, sube ás ponlas das figueiras e alí déitase a soñar. Rosalía, Rosalía. Rosalía pequeniña vestía de moitas cores, que non canta nin as pombas nin as delicadas flores. Rosalía, nena india, poeta dos nosos días que, no, que pos no sentir do pobo badaladas de alegría. Rosalía pequeniña, medio meiga, medio fala, ao pé da verde silveira chamando pola alborada. A rebelde e rebuldeira non amusa nin postal, sube ás ponlas das figueiras e alí déitase a soñar. Rosalía, Rosalía. Grazas, Yaiza. Que programa tan familiar e emotivo. Temos aínda máis recitadoras. Escoitamos a Sabela, unha rapaza de 10 anos que vai ao cole de Parga e que toca que dá gusto a pandeireta e o piano. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei. Non se pode pedir máis. Hoxe recita tamén Alba, unha das grandes camareiras de Guitiriz, nai de Antía. Escoitámola. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, ao pé dos meus cabezales, tornas facéndome mofa. Cando maxino que es ida, no mesmo sol te me amostras, e eres a estrela que brila, e eres o vento que zoa. Si cantan, es ti que cantas. Si choran, es ti que choras. E es o marmurio do río, e es a noite, e es a aurora. En todo estás e ti es todo. Pra min e en min mesma moras, nin me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Guitiriz é terra de poetas, proba disto é que o seguinte é que seguimos co recitado de Andrea. Nosa Señora da Barca ten o tellado de pedra, ben o podera ter de ouro, miña virxe se quixera. Canta xente, por campiñas e por veigas, canta polo mar abaixo, vén camiño da ribeira. Deixamos o mellor para o final, a avoa de Xián, Digna Crescente Puente, que con 84 anos participa hoxe na Radio Fábrica de Poetas, co poema O arado de Manuel María. Labrado da miña man, fixen coa miña navalla un aradiño de pau. Leva timón e chabella e unha rella furada feita dunha lata vella. Ten orelleiras, rabela, tan luída e rematada que enamora mirar para ela. O meu arado é tan feito que pode incluso esfender labradíos a barbeito. Teño xa que darlle estreno ao meu arado arador, ao meu arado pequeno. E non sei a onde hei de ir buscar os bois que preciso, buscar bois para xunguir. Unha alegría escoitar túa voz. Vaia, temos que marchar para clase. Pero antes, despedimos coa música da nosa profe Sandra Tenreiro, música que compuxo para un poema de Cantares Gallegos, que canta en directo, agora co equipo de Radio Fábrica de Poetas. Agora enriba na fresca montaña que alegre se cobre de verde retama, meniña morena de branco vestida, nubiña parece no monte perdida. Que xira, que corre, que torna, que pasa, que rola as vainiñas, serena se para.